40 anos e medio, amigo. Casados, moi queridos. Pero a vida é... Axudarnos en todo o que necesiten e darles tamén un pouco de confianza. Meter un moto e aparecer. Eres como unha máis na familia. Eu sinto-me así, como unha máis na familia, pero casa por casa. Adoptaba como filla. Eso, efectivamente. E é moi buena. Son poucas medicacións no domicilio, facerlles o aseo da habitación, cama, a poñerles a comida, algúns incluso a darles de comer. aseo persoal, cambio. Pero la ley multiplica de protección. O CAR era imprescindible para a protección dos veciños. García Mosquera, Eva Vila Ríos, Mónica Prado Andrade Racino, Laura García López, Cruz Méndez López. O exemplo diario de estas persoas do Servicio de Axuda ao Fogar é unha inspiración para todos. Todos debemos de cuidar os maiores se queremos chegar a maior. E todos debemos de cuidar os maiores se queremos que nos cuiden a nós. Un pobo que cuida e respeta os seus maiores é un pobo sabio, un pobo que aparca, un pobo que minusvalora, un pobo que considera que o teu pai, a tua nai ou o teu avó é un estorbo, é un pobo que se desliza hacia a falta de valores e, en consecuencia, se desliza ante a ausencia da solidaridade interxeneracional. Desde o ano 9 multiplicamos por 16 a axuda ao fogar. No ano 9 empezamos con 1.500 mulleres, basicamente. Hai algún home tamén, pero 1.500 mulleres que prestaban este servizo. 1.500 personas, que se beneficiaban deste servizo. Hoxe hai 24.000. De 1.500 a 24.000. Eso é produto, sin duda, de unha prioridade política, que é, se é posible, cuidar os maiores nas súas casas.